exista ningún tipo de risco no que venden preocupa o téxtil galego. Unha alerta sanitaria sobre o produto perxudicaría a marca. En Galicia é a única comunidade en España que conta con un laboratorio de consumo, que ademais é utilizado tanto pola propia administración para facer controles, a iniciativa de consumidores que reclaman ou a iniciativa propia, como por parte das empresas. Naquelas campañas feitas dende consumo en Galicia de forma aleatoria no sector téxtil non chegan a un 5% os casos que non cumpren. Cualquiera pode acceder ás páginas web do Ministerio de Sanidade en España ou da Xunta de Galicia e Instituto de Consumo e ver realmente sobre que produtos existen alertas sanitarias. E, curiosamente, se entras aí non aparece ninguna marca de aquí de Galicia. Pero o consumidor tamén ten que ser responsable. Igual que un ten precaucións cando toma un medicamento, cando toma un produto alimenticio, debería tamén informarse e tener esas precaucións cando se pon un produto de vestuario. Moitos dos produtos son confeccionados en distintos países con regulacións que non se axustan á norma europea de seguridade. Por exemplo, as longitudes dos lazos e a colocación de cordóns na roupa infantil para evitar o risco de asfixia, que non conteñan pezas pequenas que poidan tragar ou o cosido dos botóns. O calzado de mala calidade tamén pode provocar problemas de saúde ou certos componentes que levan cintos ou bixutería que poden causar alerxias ou